¿Qué tal, amigos? Muy buenas noches. Hoxe preocúpanos especialmente o futuro de Pescanova. Esta primeira multinacional galega pasa por un dos momentos máis complicados da súa historia recente. Pachi Vázquez, o líder dos socialistas galegos, reivindica tamén o seu dereito a decidir. O Bloque Nacionalista Galego manifestase con grupos que defenden abertamente a independencia e a república. Pois para falar dese tema que queremos que hoxe sexa estelar no foro aberto de hoxe, temos con nós a un dos principais especialistas en historia económica de Galicia e en historia das empresas galegas e tamén na historia de Pescanova. É o profesor Xoán Carmona. Que tal? Moi boas noites. Hola, boa noite. E tamén temos con nós a un dos principais, a un dos primeiros, dos máis prestixiosos periodistas económicos do noso país, que don Julián Rodríguez. Que tal? Moi boas. Moi boas. Profesor, esta é unha crise máis que sofre Pescanova ou é unha crise moito máis grave que pode afectar a súa propia supervivencia? Bueno, iso non o sabemos até que acabe, até o final. Estamos aínda ao principio, na mitade desta crise, desta situación problemática, e ao final veremos se era ou non era, non o podemos saber. En todo caso, que si é certo é que non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira siquera, non? Porque Pescanova atravesou por situacións moi, moi difíciles. Recordo en este momento en tres ocasións, no ano 1968, cando despois desa primeira expansión da pesca no hemisferio sur e da conxeación nos seus barcos, pois un grupo moi grande de empresas seguiron detrás deles, facendo o mesmo, tratando de imitar o seu exemplo, provocaron unha sobreoferta no mercado, unha situación de exceso de oferta, e os precios se derrubaron, unha situación moi complicada, e ben, saíron. Nos anos 70, cando a crise a denominada crise do petróleo, pois dunha banda polo aumento dos custos dos combustibles, porque a empresa estaba indo cada vez a pescar máis lonxe, e porque os prezos ao mesmo tempo do peixe conxeado estaban regulados e estaban, non se podían aumentar os prezos en algún momento, porque estaban regulados, pois tamén tivo unha situación moi difícil entre o ano 75 e o ano 78, que finalmente superouse pois vendendo activos, non exactamente da empresa, pero si do mesmo grupo empresarial. Posteriormente, nos anos 1994-95, novamente houve outra situación moi crítica. Aí intervén directamente a Xunta de Galicia. Finalmente, efectivamente, resolveuse, entendeuse por parte do poder político que era o ser Pescanova, pois, o que podíamos denominar un campeón nacional, había que cumpría intervir. Houve aí un apoio para a reestructuración de pasivos no marco dun contrato programa. Polo tanto, son moitas as crises que veñen sendo superadas, de esperar que esta pues tamén o sexa. Para que nos entendan os nosos telespectadores, profesor, cale a importancia de Pescanova na economía galega de hoxe? Bueno, Pescanova é, dende hai moito tempo, ademais, é por tamaño a segunda empresa de Galicia, ¿no? Por tanto, ten un tamaño moi relevante en termos de producto, de emprego, de efecto sobre outras empresas, ¿no? Porque Pescanova pues, consume maquinaria de cuberta, consume maquinaria de fileteado, maquinaria para moitas outras cousas que compra, que unha parte importante se compra tamén en Galiza. Bueno, aparte dos postos de traballo que xenera, dos postos en mar, en terra, etcétera, etcétera. Por tanto, é a segunda empresa galega. Pescanova, ademais, é a multinacional galega por antonomasia, a máis antigua, ¿no? Falamos dos anos 60. Falamos dos anos xa de finais dos 60. Xa a finais dos 60 xa é unha empresa multinacionalizada. Por outra banda, é unha marca inequívocamente galega, Pescanova, coñecida como tal, pois en boa parte do mundo, e ademais é o que decía un campeón nacional, o que podíamos denominar un campeón nacional, porque é o emblema da iniciativa empresarial de Galiza, desde o punto de vista do empresariado, é, digamos, a herencia dun gran grupo empresarial, dun dos dous grandes grupos empresariais do século XX en Galicia, pero ao mesmo tempo incorpora tamén todo aquel saber que existía no mundo do mar, un país que ven dependendo da pesca desde séculos atrás,
atrás y que esto fue evoluindo, fue superando crisis, fue arranxando problemas, fue casi, podríamos decir, colonizando os mares do mundo, esto sería imposible de facer desde outro sitio. Isto era porque aquí existían uns mariñeiros, uns patróns, toda unha xente que sabía, unha xente encargada da comercialización, que sabía facer estas cosas moi ben, non? E, digamos, a etapa superior, a etapa máis elevada desa expansión foi o que representou no seu día, nos anos 60, Pescanova, e sigue representando agora ca transición, ademais da pesca extractiva, acuicultura. Estamos falando co profesor Carmona e con Julián Rodríguez da crise de Pescanova, aquí en Foro Aberto e a quenda de Julián. A eventual pérdida de Pescanova para a economía galega, para o sector empresarial galego, pode ser comparable a perda, por exemplo, de Unión Fenosa no seu día? É dicir, cantos anos tendrían que pasar para voltar a ter unha Pescanova? Estamos falando unha empresa de 50 anos, pero con un modelo moi definido, ¿no? Un modelo económico moi definido que foi moi novedoso no seu día, ¿no? É comparable a perda de Unión Fenosa, por exemplo? Probablemente sí, non me parece unha mala comparación. A cuestión é que esas cosas eu creo que non se recuperan. O sea, cando se perden, son moi difíciles de recuperar. Ademais, aquí hai algo añadido que non só é unha débeda, como foi a última, un problema de débeda, como foi a última crise de Pescanova no ano 95, o acoso da multinacional Unilever, sino que aquí tamén hai certas liortas no seu accionariado, non? Por iso, hai certa dividida interna por parte dos accionistas galegos que controlan a compañía. É dicir, Pescanova, a lo mellor, pode seguir, pero non sendo a súa propiedade galega, non? Quizás é complicado. Complica máis as cousas. Sí, evidentemente, unha crise máis complicada probablemente que a última, que polo menos a do 95-96. O problema é que non sei se vos tedes outra información, pero a información, polo menos da que eu dispoño, non permite decir grandes cousas. O sea, parece que sí, que hai varios grupos interesados. Esta mañán mesmo, pois, ten habido un movimento moi forte na bolsa, prácticamente a cuarta parte do capital mudou de mans. Pero claro, non temos os enteros datos, non me atrevo a decir nada concluinte, claro, sobre o futuro. Falando dos fitos que tivo a empresa dentro do seu nacemento nos anos 60, ou nos 60 exactamente. Nos 60 exactamente. Cal foi o último fito importante? É dicir, como foi evolucionando a empresa até o día de hoxe? Pescanova, unha das cousas que fan dela unha empresa moi singular é unha evolución onde algúns dos millores elementos, dos máis destacadas características que se predican das empresas, ou seja, cando nas escolas de negocios, nas facultades, se dice, ventaxas, as virtudes que hai que fazer, están na historia de Pescanova. Pescanova foi, dende o principio, unha empresa innovadora, que foi pescar a máis de 5.000 kilómetros de casa, cando en aquel momento as empresas europeas, ningunha delas pescaba máis de millas marinas, ninguna pescaba nin siquiera a mitad, eran únicamente os xaponeses os que o facían, e algo os rusos. Non só foi pescar o hemisferio sur por primeira vez as costas da Patagonia e as costas de Sudáfrica, sino que ademais foi a primeira empresa que esa do mundo que realizou a conxeación total da carga, porque os barcos míticos que se coñecían daquela época, un inglés, o Fairtrade, outros rusos e tal, non traían a carga completa conxeada. Despois foi pioneira na internacionalización, todas as cousas que se predica, a empresa ten que internacionalizarse. Eles foron unha empresa que desde o principio internacionalizada. Foi unha empresa que foi diversificándose, entrando en novos campos, e aí entra ese fito. Estamos falando, profesor, que en pasado habería que decir ainda que é, non? Ainda que é, claro, e sigue sendo. E aí está ese fito que me decías, que é o do paso a acuicultura, o sea, reconhecendo que a partir dun certo momento a pesca extractiva termina, ou por menos ten uns claros límites de sostenibilidade, pois aí está a acuicultura, e Pescanova tratou de dar, e ven tratando de dar ese paso dunha forma moi decidida, non? Pero tamén Vostede cree que esta crisis actual engarza de algún xeito con unha crisis previa que parece que non ten nada que ver con Pescanova, pero que sí, eu creo que pode ter algo que ver, que as caixas galegas que chegaron a ter unha participación na empresa do 25%, 23%, ademais de ser unhas financiadoras netas da actividade da empresa. As caixas tiñan unha parte no capital de Pescanova, pero ademais representaban un apoio moi forte pola proximidade, é dicir, a banca non é abstracta, non é un ente abstracto, senón a banca
ten sede, ten, non diría que alma nin corazón, pero sí polo menos un lugar de asento, e a xente toma café en os mesmos sitios, asiste aos mesmos clubes e coñece a uns e a outros non os coñece, e non é o mesmo tratar con xente da túa cidade ou dunha cidade próxima ou do teu país que con xente que está a moitos quilómetros de distancia. Isto en parte vía servir desde o momento en que, digamos, as caixas de aforros asumiron os problemas que asumiron. E eu creo que unha das cousas que demostra é un tema que para moita xente discutible, para min non, eu vexo clarísimamente que era a necesidade de unha banca pública galega e que da crise das caixas salira unha banca pública galega, que desafortunadamente non saliu, e creo que sería unha cousa que hoxendía apreciaríamos moito. De feito, da crise do 95 se sae gracias a un respaldo público importante, non? Nese caso, no 95, sin ese respaldo público que decide a Xunta de Manuel Fraga, entón, houbera sobrevivido Pescanova? Me suele facer política ficción, sí. Pero teria sido moito máis difícil en todo caso. Sí. Julián. Temos unha empresa que é rentable, é dicir, que gaña diñeiro, ten unos beneficios de explotación que crecen cada ano, a súa facturación crece, o problema está na débeda, e como financiou durante anos esa débeda a través de obligacións convertibles en accións. Esas obligacións convertibles en accións mercáronse a precios moi ventaxosos para os potenciales accionistas, e agora esos obligacionistas poden convertirse en novos accionistas. Entón, eu creo que parece que está un pouco por escribir no próximo mes, o preconcurso de acreedores é un pouco unha blindaxe teórica da propia empresa para poder gañar tempo, renegociar a débeda por un lado, e por outro lado bueno, establecer un certo un compás dentro do Consello de Administración para sair fortalecida en a mesma dirección, porque aquí o problema é que o golpe de timón pode ser dende dentro do propio Consello, ¿no? Bueno, o tema dos obligacionistas, o tema destes bonos convertibles, creo que un tema no conxunto dos problemas de Pescanova relativamente menor, foi un intento de solución. Bueno, o primeiro que teño que decir é que eu non teño máis información que vos, porque eu que leí nos xornais estes días, por tanto non sei absolutamente nada máis, pero simplemente dos números vese que unha partida non das máis grandes, que é máis importante a débeda, simplemente a débeda viva, tanto a débeda a medio largo plazo como a débeda a corto, e que había uns vencementos a corto pois que son os máis problemáticos e que son os que habería que tratar pois de convertir, de transformar en débedas a largo, en fin, algún tipo de reestructuración dos pasivos como a que se fixo no seu día, non? Ese é un pouco o problema. Eu creo que hai unha cousa que non estaba mal decir sobre esta cuestión, que é sobre o valor da empresa, porque realmente si vemos as cifras, tal como veñen estes días na prensa, pois efectivamente hai un nivel de endebedamento elevadísimo, non? Entón é un pouco que asusta, non? Eu creo que é unha das cousas que asusta tamén, que asustou a bolsa estes días, non? Pero é algo que hai que entender que é un sector moi especial. É dicir, que a pesca é un sector moi especial, que asume moito risco, que ten unhas características singulares a respeito de outros, e que é un sector onde hai cousas que valen, pero esta diferencia entre valor e prezo, e que, sin embargo, non contan, non? Por exemplo, se unha empresa, unha hipotética, no seu día Unilever, que quiso entrar, quere entrar no sector, non ten mellor cousa que entrar en unha empresa ca experiencia, co capital humano, ca xente formada como esta, e iso ten un valor que non aparece probablemente nos libros. Vale máis, eu creo que Pescanova vale máis do que dicen os números. Os números. Volvendo á historia, a historia da empresa, cantos intentos houbo de ataque á empresa por parte de... É que houbo moitos, e xa digo que non manexo máis información da que manexades vos, evidentemente, pero, por exemplo, Unilever, unha das grandes, das máis importantes multinacionais do mundo mundial no tema da alimentación, pasou anos e anos tratando de capturar Pescanova, e sempre a empresa resistiuse, non? Mesmo Unilever en un momento tratou de apostar por Frudesa frente a Pescanova no mundo dos conxeados marinos, e foi un fracaso. Prova precisamente de que é máis o que vale Pescanova que o prezo que ten. Ese know-how, e esa xente, que o mundo do mar é un mundo con unhas sabidurías, con unhas capacidades, con unhas habilidades de moi difícil transmisión. Pero claro, a débeda que fai referencia, a débeda de Pescanova, nas últimas contas presentadas que corresponden a terceiro trimestre do ano pasado, estaba aí, é dicir, a bolsa recibiu esos resultados ben, porque a empresa iba ben en bolsa. Aquí parece que o problema é un consello de administración no que dous socios que representan o 10-12% do capital, por
por debaixo, un poquillo por debaixo do que ten o control do presidente, bueno, pues neganse a firmar as contas, non? E claro, esa mensaxe para os analistas é moitísimo peor, para a Bolsa, moitísimo peor que unha situación de preconcurso, por exemplo, porque unha presentación de preconcurso, bueno, son 4 meses que permite negociar, pero que os propios accionistas que controlan un paquete do 10% neguense a firmar as contas anuais da compañía, eso é que precipita, eu creo que, a situación de incontrolable agora mesmo. Sí, o que pasa é que nos debíamos facer os nosos cálculos e as nosas previsións e opinións contando que sabemos moi pouco. Entón, pensamos isto de que son dous grupos, que tal, non sabemos se hai máis cousas polo medio, se hai ofertas, o que pasa ca marca, porque esta mañán leín aínda nun blog, en non sei que sitio, unha noticia de que a mitade da marca estaba vendida a Heinz, ademais, a unha gran multinacional, que non sei se é certo ou non, porque en estes casos desatanse os rumores e precisamente iso é o que dispara as ventas en bolsa e o que fai que caiga o valor dunha empresa e que este a man de calquera buitre, de calquera fondo buitre ou de calquera comprador especulativo. Porque o hermetismo da empresa nestes momentos é total, non? O que é normal, por outra parte. É normal, por outra parte. É dicir, aquí hai moitos pasos que dar e moitos tabeirons rondando. Entón, bueno, pues eu creo que está ben esa actitud. Bueno, distintos sectores, incluindo o presidente patronal, piden unha actitud positiva por parte das entidades financeiras e por parte da administración. Que poden facer? Pois o primeiro que teríamos sería que saber cales son todos os datos, os números, as posicións dos distintos. Unha das cousas importantes é que non existe un núcleo duro de accionistas, porque parece que a persona que máis ten ou a familia que máis ten está en torno ao 12%, 11 e pico, 12%, que iso é pouco, claro. Deberíamos, sin saber todos os datos non podemos saber. Ahora, unha reestructuración de pasivos, por exemplo, convertir pasivos a corto en pasivos a medio largo, algún tipo de axuda para este estilo, sería unha das posibilidades, tal como se fixo no ano 95-96. Despois, a partir de aí, falase de moitas cousas, da entrada de socios industriais. Claro, o que pasa é que os socios industriais, os caballeros blancos e esta xente non existe, a xente entra por algún motivo. A mí o que me parecería tráxico sería que Pescanova perdese o carácter de empresa galega, claro. E máis ainda peor que desaparecer. Non, simplemente, bueno, saber, coñecer un pouco si cree que vai sair desta. Co precedente que hai doutros anos, co que contou unos antes. Eu creo que sí, eu creo que salir, que é unha empresa que vale máis do que aparenta. Entón, eu creo que sair ha de sair. O problema é como e en mans de quen. Entón, a nos, como país, interésanos que o que é un campeón nacional. Esta expresión de campeón nacional se utiliza en moitos países, se ten utilizado, e todos os países... Nos parece que nos dá complexo. Desde Estados Unidos hasta Inglaterra, todos os países falan abertamente e teñen falado de campeóns nacionais. Entón, e este é un campeón nacional de Galicia. Falamos, amigos, deste gran campeón nacional de Galicia, que Pescanova, co profesor Carmona. Gracias, profesor, por estar aquí esta noite con Julián Rodríguez. Seguimos falando desto, e esta é a opinión dos empresarios que pedían, como lles decíamos antes, unha intervención activa das entidades financieras e da propia administración. Unha preocupación, hai un problema puntual, se acoja un tema legal, que decir, mire ustedes, señores, paralicen, voy a paralizar, voy a ver y voy a reposicionar. Estoy convencido que la banca va a apoyar, la banca va a apoyar a Pescanova, y como no, por supuesto, refrendo al presidente y a todo su consejo de administración. Lo han hecho muy bien hasta ahora y lo seguirán haciendo muy bien dentro de 20 años. Yo creo que as administracións, os bancos, todas as prosociedades galegas ten que estar sensibilizada hacia a posibilidad de axudar a Pescanova. Igual que se axudan a creación de novas empresas, hai que intentar consolidar todas aquelas empresas que son estratégicas en Galicia e que poden, se tuvesen algún problema, arrastrar a moitas pequenas e medianas empresas. Seguimos falando da crise de Pescanova, que hoxe convertimos en asunto central, capital do noso programa, e incorporamos a nosa mesa de debate a don Javier Sánchez de Dios, profesor, moi boas. Hola, boas noites. E a doña María Méndez. Boas noites. E continúa con nos Julián Rodríguez. María, algo que engadir ao que escoitamos. Esta é unha crise, na túa opinión, definitiva, unha crise superable como esas dúas ou tres crisis que nos relataba o profesor Carmona?
A ver, no ánimo de todos está que a crise sea puramente coyuntural e que teña unha pronta saída. O certo é que despois, entrando máis por o miúdo, non, no que está a ocurrir, parece que non vai a ser fácil esta vez. Pero por dous elementos esenciais. Unha, que as entidades financieras neste momento teñen gravísimos problemas para acometer, digamos, financiación rápida, axustada e no modo que as empresas queren, que é o que necesita de forma inmediata Pescanova agora mesmo. O necesita unha refinanciación, digamos, da débeda, como decía o profesor Carmona, do corto plazo. Parece ser que o que se xoga neste momento non é, digamos, esa débeda que parece enorme, de 1.550 millóns de euros, sino que son 200 millóns que están firmados con un pool bancario que ten que renegociar inmediatamente. Eso por unha banda. Se decía que os máis reticentes eran os de Bankia. Parece ser que no último consello que se levantou foi un membro de unha, digamos, financiera que representa o Sabadell. Por tanto, hai moitas especulacións ao respecto. Pero en que sí, é certo que a dificultade parece que pasa que nese pool, en estes momentos, non está tanto disposto a, digamos, facer unha negociación de ese pasivo. Evidentemente, o que non se sabe si tamén é unha toma de forza para decir vamos a renegociar de outro xeito, non como que pretendía a empresa. E outra opción posible, parece que pasa pola venta de activos en estes momentos. Cal en este sentido o problema? Que a venta de activos apuntábase a Quicknova Chile, que é a empresa que se dedica, digamos, a cría do salmón que ten Pescanova, unha filial das máis importantes. Parece ser que a súa facturación nos últimos anos está baixando de forma escalonada e importante e ademais ten problemas engadidos, digamos, no propio proceso do cultivo, que parece que é unha especie de virus que non son capaces de atacar. Por eso ten dous frentes bastante importantes que dificultan pensar que evidentemente a que a empresa en estes momentos teña unha rápida saída. Pero sí é verdade que tamén por seu volumen, pola súa presenza no mercado, etcétera, etcétera, é difícil pensar que se vai a desintegrar, que vai a entrar en un proceso de quebra ou que vai a ter unha entrada dun OPA hostil por outro digamos, empresa do sector. Vamos a esperar os próximos días, pero o que sí estou de acordo, dixo o presidente da Xunta, en isto estou de acordo con él, cando dixo de que sí vai a superar a crisis, pero vai a ir reforzada. Evidentemente, unha reestruturación vai a ter que ter moi importante. Don Javier. Bueno, hai pouco que engadir dende a perspectiva do que non é experto na materia. Eu quero matizar unha cousa que penso que é importante. O problema de Pescanova non é un problema económicamente estratégico, é un problema de liquidez. Que estamos falando de débeda, etc. É un problema de liquidez. É dicir, importante problema de liquidez porque falamos de unha empresa de unha dimensión moi grande. Por lo tanto, non é tanto un problema de futuro como de presente inmediato. Eso é unha sorte, por unha banda, e por outra tamén un problema, porque a fai extraordinariamente sensible a ofertas de opas hostiles que poden ocurrir en calqueira momento. Quero decir, canto máis tempo pase en unha indefinición, máis débil ven a situación da propia Pescanova na bolsa, me refiro, na bolsa que é onde se fan, donde se fan as grandes operacións. Por lo tanto, hai que actuar e hai que actuar rapidamente. Quen ten que actuar? Agora mesmo vamos, dende logo non dende a patronal galega, que é experta en lamentacións cando as cousas xa non teñen remedio. É dicir, a posición da chamada patronal, porque realmente temos tamén unha curiosidade. Na patronal galega non están, en términos de operatividade diaria, as grandes empresas deste país, Por tanto, a partir de hai que ver quen pode facer e quen debe facer. Eu teño a sensación, salvando as distancias, vale, comparando problemas, necesitamos en Galicia unha reacción como a que tivo, por exemplo, o presidente dos Estados Unidos, Obama, en relación coa súa industria automobilística, salvando as distancias, as referencias e os países. Obama superou determinadas teorías de contabilidade e puso a tesorería pública dos Estados Unidos ao servicio da industria máis importante de parte do país. E salvoula, naturalmente, con condicións. A diferencia de que Obama, Javier, non depende de Bruselas. Bueno, bueno, pero estou dicindo que a tesorería é diferente. Dende Bruselas tamén se poderían facer operacións, porque se teñen feito en bancos e con bancos. E, por lo tanto, non é un problema de Bruselas estricto sensu. O que quero decir é que cando un ten
alguén ten visión clara de o que necesita o país en términos laborais, etcétera, etcétera, intervén, naturalmente, con condicións. Obama dixo, os que xestionaron mal, fora. Pero fora, xa. Os que queren xestionar determinadas condicións, determinados niveis salariais, etcétera, racionalidade. En Galicia, lamentablemente, na miña opinión, nos últimos tempos de 10, 15 anos para atrás, non simplemente nos últimos meses, non houbo, dende as institucións e dende o país, capacidade para respostar en serio e como colectivo a este tipo de ameazas. E termino, remato. Si Pescanova cae o cambia de mans, para Galicia non somente sea un problema económico, é unha traxedia social engadida a outras que xa non nos podemos permitir. Por lo tanto, o tema de Pescanova é un tema de resposta institucional dende aquí e dende Madrid e dende Bruselas, porque é europea. E o demais, sí. O demais, é verbo. É un pouco en línea co que ti dís, é dicir, que os problemas de Pescanova, a débeda de Pescanova, é débeda a corto, porque non é unha débeda... liquidez, como ti sabes, medio camín. É un tema de liquidez, de débeda bueno, a corto plazo. Pero se si existe esa débeda é porque houbo determinadas inversións que non foron acertadas. Claro, porque caiu o crédito, desapareceu o crédito. As entidades financeiras cortaron o crédito. É certo que Fiso leva anos facendo inversións en acuicultura moi altas. Pois en Portugal, sin ir máis longe, que la famosa planta de Portugal. Pero a longo plazo. Como financia esas con débeda? Pero cando non pode pedir máis dinheiro aos bancos, que iso pasou dende o inicio da crise, que fai? Pois, nos últimos tres anos, unha emisión de obrigacións convertibles en accións retribuída a 8%, que era algo moi atractivo para calquera forrador. Eso leva facendo tres anos, en o ano 2010, o ano pasado, unha ampliación de capital. É dicir, para hacer fronte a esos vencimentos de débeda, Pescanova recurría pois a unha emisión de obrigacións, a outra, a unha ampliación de capital. Que pasa agora? O que tiña previsto agora a empresa no primeiro trimestre de 2013 era a saída a bolsa da filial da Cuinova Chile, que te facía referencia. A venda, na saída a bolsa, 49% en Chile. Que eso queda? Dinheiro. A previsión eran 50 millóns de euros de ingresos. Non, por a situación propia da empresa, como está, non pode sacar a bolsa, estrangúlase. Estrangúlase no corto, estrangúlase na liquidez. Os bancos, por a situación en la que está, teñen un problema e ao mesmo tempo dous accionistas que teñen o 12% por debaixo do 14% que controla Manolo Fernández, o presidente, dicen, no, mira, as contas así non as firmamos. E iso é terrorífico para unha empresa. Bueno, remato. Se además tes en conta que parte desas obligaciones as ten un desos accionistas, que é Demetrio Carceller, e se ti tes en conta ao perfil deste home, que é un home que ha estado nas operaciones de acoso e derribo de FG no BBV, acompañando a Luis del Rivero, aquel de Sacir, ha estado na operación ten un perfil de killer empresarial tremendo, pues, para ponerse a tremar, claro. Eso é o que creo eu. Bueno, en calquer caso de Pescanova, porque nos afecta, está claro, moi directamente, moi próximamente, pero non hai que esquecer que as empresas que cotizan no IBEX o ano pasado rebaixaron os seus beneficios nun 61%. Quero dicir, non é un fenómeno aillado de que unha empresa poda ter problemas non só na reducción dos seus beneficios, senón incluso en facer fronte ás, digamos, compromisos financieros que ten. Outra cousa é como ten que resolverlo. Evidentemente, non estou de acordo con nada con o que dixo Xavier, de que ten que haber un respaldo institucional. O que ten que haber dende as institucións é, digamos, unha serie de medidas ou de avais que favorezcan a actividade desa empresa. Creo recordar que na época do bipartito, Pescanova tuvo que recurrir a Portugal para abrir unha planta aquícola porque tiña moitísimos problemas en instalarla en Galicia. Tiña todas as dificultades e todas as desventaxas para instalarse aquí. Tuveron que recurrir ao país veciño, que por certo lle deu todo tipo de facilidades. Esa sí é verdade o respaldo institucional que se pode dar, pero o que non se pode facer é recurrir a ese fondo que ti des de tesorería, que en principio creo que estamos bastante escasos, que non temos unha economía en estes momentos como americana, para que sempre que unha empresa teña dificultades, rapidamente parece que hai que petar a porta da institución para que por certo, foi unha dinámica que se aplicou, tú sabes, bastante de forma indiscriminada nos últimos anos en este país, é que veña a salvaguardar, porque o que evidentemente o que hai que facer é que a poñer todas, digamos, as facilidades, incluso poder avalar
ou incluso facer un chamamento ás entidades financieras para que, digamos, renegocien esa débeda. Outra cousa é unha inyección directa, que eso é moi complexo. Vamos a ver, eu non teño falado absolutamente nada de intervención económica bueno, directa. Pues hecho exemplo da Pero por favor, déixame, no, de, es que si queres agoto o exemplo, te digo, afortunadamente en Estados Unidos teñen a Obama, nos non. Para empezar, naturalmente na miña opinión. Primeiro, non teño falado para nada ni de fondo ni de intervención económica da Xunta, entre outras cousas, pois sería imposible. Todo o mundo sabe que a política económica da Xunta é de contables e non de estrategia económica. E seguramente por eso, ni siquiera en Galicia están ben as cifras de exportación que están ben en todo o resto do Estado. Pero, en fin, sin entrar en esta cuestión, eu non falo de que haya que entregar diñeiro público, senón xestionar a outros que teñen capacidade privado para facelo. Claro, si ti vas a recurrir a Bankia en unha situación como esta, evidentemente tes dificultades. Si non tes caixas en Galicia, pois tamén tes dificultades. Non olvidemos que algunhas das principales inxeccións económicas privadas ou semipúblicas que obtivo Pescanova foron dunha das dúas caixas galegas, pero tamén a outra contribuí. Por lo tanto, perdona, Xavier, como oivo criterio, a teor dos resultados que acabamos, evidentemente, despois vendo os pasivos da caixa, o problema de Pescanova non é un problema de inversións estratégicas, si acabas de decirlo ti, é un problema de liquidez. Sin dúbida. E cando falamos disto, teríamos que falar tamén... Entón, queres decir que todas as empresas do IBEX... Agora sí é de liquidez. Por favor, déxame terminar. ¿Quieres decir que todas las empresas do IBEX que están en retroceso están mal gestionadas? No, ah, bueno, nada, pues entonces... Dúvida. No, es que dices dí, que... En fin. Vamos a ver, Pescanova es un problema de país. De país, o país que ten que resolverlo, a pesar de ser unha empresa privada. É unha empresa referencial, de bandeira, clave. E o país ten que respostar, pero non a través de berros lastimeros, como acabamos de escoitar, senón a través de accións inmediatas, porque cada tempo que pasa debilita máis a posición de Pescanova e a fai máis sensible a unha OPA hostil. Estamos, amigos, falando da crise de Pescanova con Javier Sánchez de Dios, con María Méndez e con Julián Rodríguez. Parece obvio, Julián, que a nacionalización das nosas entidades financeiras ou a nosa ou a europeización desas entidades está conectada co... Está, evidentemente, preguntábamolo un pouco antes ao profesor Carmona. Eu creo que a saída das caixas, que tiñan un 23%, pues formalizaba a permanencia das caixas na propia Pescanova, formalizaba un núcleo duro accionarial en torno ao presidente, teñían prácticamente delegado voto nas decisións do presidente, entón, bueno, pues, había unha certa estabilidade, ¿no? Pero eu, un pouco no que decía Javier, vamos a ver, eu non creo que pase nada por axudar a Pescanova dentro das administracións, como Fraga axudou no seu día, porque artellados elementos a través de capital de risco demais, pode ser. Como se pode artellar esa axuda? No, Julián, perdón, un segundo. Estado axudou a banca. É que, claro, olvidamos. Eu creo que estamos en outra fase. Non estamos nin a fase, estamos en unha fase de un problema interno no propio Consello de Administración da empresa, do que sale poquísima información. Eu non falaría nin de opas hostiles, aquí non fai falta opas, aquí hai un accionista segundo accionista da empresa e o maior obligacionista da propia empresa, e pode pedir nun consello de administración pasado mañana, decir, mire, traigo, teño tantas obligacións convertibles en accións, por tanto, fágome co 40% do capital. Estamos falando de Demetrio Carceler, de presidente de DAM e de moitas outras... non faría falta ninguna OPA en bolsa. Es que además, unha empresa apetecible, porque a pesar da situación puntual que hai agora, é unha empresa que ten bons resultados. Un problema de débeda tamén Pescanova sempre xogou ao límite coa débeda a corto plazo a través de proveedores, porque é o seu modelo de negocio tamén. Porque era un modelo de negocio e porque sabe que tiñas sempre resposta para acadar esa financiación, evidentemente, eso está claro. Sí, María. No, digo que evidentemente ti podes decir que no seo do propio Consello, evidentemente hai forzas centrífugas que tiran para a súa propia carón, pero o que sí certo e demostrado está que o problema surxe cando hai un pool de institucións financieras que non
están dispuestas a seguir refinanciando esa participación. Lideradas en parte por la Caixa nacionalizada. Exactamente. O sea, por lo que ahora un banco que nacionaliza, pero problema, que en su momento ayudó. Pero el problema surge de ahí. Que manda Frob. El problema está que manda Frob. Que manda Madrid. No bueno, manda, o sea, yo supongo bueno, que los gestores de la Caixa dirán, vamos a ayudar pula, a refinanciar no, esto. No, no se pula instituciones financieras privadas. Pero tendrán que preguntar a Madrid. No, no se pula, hay moitas instituciones. Hay moitas instituciones privadas, está claro. Cando unha di que non quere avalar, está claro que o resto automáticamente vaise, porque está claro, non vai decir, non vou a asumir todo o coste da financiación. Eso é para empezar. Que despois dentro empezan a xurdir os movimentos, evidentemente, para facer con maior ou menor participación, hombre, sí, eso é un xogo que evidentemente todas as empresas o xogan. Pero non estou de acordo que nada de que aínda existindo as institucións financieras galegas nestes momentos, Pescanova tuveran un maior balón de oxíxeno financiero. Non o creo, de verdade. Es que porque, van a pasar moitas cousas. Eu que non creo ni que chegue a pedir preconcurso ni concurso de acreedores finalmente. Si ti ves o balance de Pescanova, ves que os seus activos son moitísimos máis altos. Julia, que vai pasar? Pois que teñen un problema no Consello de Administración que resolver, teñen un problema con os bancos. Teñen dous problemas, un dentro e outro fora. Entón, a sensibilidade dos bancos non é a mellor en estos momentos. Ese é o problema tamén. Se eu supera que vai a pasar, probablemente estaría no Consello de Administración de Pescanova. Non sería unha mala idea. Moi ben recibido. Non sería unha mala idea. Vamos a ver, probablemente pasará algo moi semellante a cousas que pasaron en outras empresas de unha dimensión semellante que tiveron un problema semellante. É dicir, entrará capital, resolverá a problema agudo inmediato e depois haberá un pouco de tempo, que por eso se fai, digamos, a prepetición, para dispoñer de tempo para resolver aquello que é inmediato e que pon en perigo a inminencia da supervivencia. Por lo tanto, eu penso que Pescanova non se vai a perder para Galicia, francamente, aínda que vai a cambiar seguramente moito o seu Consello de Administración. A partir de aí, é o país o que terá que facer algo para que Pescanova permaneza onde está. Porque é que non tivemos feito prácticamente nada para manter aquí a Fenosa, se citou aquí, o que se poda, non necesariamente hai que salvala, pero sí facer o que se poda, e se pode moito. Pero sí, bueno, é certo que a situación cambiou moito dende hai 15 anos. Hombre, claro, O deixamos, hoxe adicámosle, como ven, un espazo importante a crise de Pescanova.